Este domingo, día 2, na Vía de Suarna, volverá a ser o centro de encontro de todos os amantes da gastronomía galega. Celébrase a tradicional festa da Androlla e xa van 34 edicións. Un dos eventos máis representativos da comarca que se celebra cada ano na Praza da Vila. Que a xente vai a degustala, a comprar e a ver como se fai, pois tamén se prepara ali na Praza da Vila. Eu creo que iso é un éxito desde o primeiro, un acierto a facelo ali para que a xente vexa en vivo e en directo como se fai e despois a degustar pois a este manjar que é a Androlla. Un embutido feito a man con costela de porco e coiros adobados con sal, pemento e allo. Embutidos en tripa natural e afumados durante varios días con madeira de carballo. Para consumila hai que cocela en auga sobre hora e media, 2 horas. Eu recomendo que máis de hora e media. E pinchámola cunha agulla de coser no momento en que empeza a ferver para que non rebente a tripa. A festa da Androlla non só é un evento gastronómico, é tamén unha cita para reforzar a cultura local e incentivar a economía do municipio. O produto que é a Androlla é o reclamo, pero despois hai moito máis, tamén hai paisaxe, hai hostelería, hai economía e ao final pois eu creo que é moi bon para un concello, os que somos de concellos pequenos, pois ter unha festa gastronómica de referencia ao ano é moi importante. A festa comezará ás 10 da mañá con pasarrúas a cargo do grupo de gaitas e unha proba de habilidade e media hora máis tarde abrirán os postos de venda de Androlla e tamén de artesanía local. Este ano, 2000 kilos de Androlla esperan os visitantes.